A foto esa de Instagram, cando sacaches? É que non me asinaches ni nada antes de subila. Mira, non me gusta que vayas así vestida a clase. Que precisas, que todos te miren ou que? Por que estás conectada tan tarde? Con quen falas? Que crees, que son parvo? Estou vendo que estás en liña e non me contestas. Pero quen te vai querer como a min? Quen te vai querer? Precisas que todos te miren ou que? Mira, ao final voume enfadar. Sempre fas o mesmo. Mira, non me gusta. De sorte de que non me cansara ainda de ti. As túas amigas non te entenden. As túas amigas non te entenden. Eu sí. Ti máis eu temos que estar xuntos. Ti máis eu temos que estar xuntos. Non podes facerme isto. Non podes facerme isto. Non podes facerme isto. Mira, de sorte de que ainda non me cansara de ti. Sempre fas o mesmo. Mátame. Mátame. Que me queres foder a vida? Ti máis eu temos que estar xuntos. Quen te quere non te controla. Quen te quere non te culpa. Quen te quere non te silencia. Quen te quere non te ameaza. Quen te quere non te fai sentir pequena. Quen te quere non te humilla. O maltratador quere que te sintas pequena e soa. Non o estás.